de plástico. Ai, que riqueza. Ah, pero despois viñeron de neopreno. Eu tuve 2 ou 3. Que tal e nos din, pelo paje. Esa experiencia era maravillosa. Ter esa muller ten que estar onde ten que estar. E a filla en Blanca, igual, preciosa. Además, vinín a moita xente, pero con a niña en ningún sitio. Bueno, ibas a mañán, viñan as secas do Bran, e tiñas 2 secas ao día. E o buraco, acababas de comer, e acórdame sempre, señor Luis Raposa, que a nombro así, que así a xente entende mellor. Carmiña, acaba de comer ante pronto, que ao baixar o mar, veñen aqueles, metémonos ao mar, señor, pero non nos dá tempo, que nos dá agua por aquí, non se preocupes. Que cando abren a ameixa, o buraco, parecían luceros. Sempre chela, mira, aí está unha. Ela aprendeu máis, ali está outra. Bueno, hasta aquí, non che daba o brazo, metías hasta a orella. Porque despois viña moita xente, lo daba chagua, e xa non podías bañar. Lola Luis, además viña o pelleguisado. Esa experiencia da seca, maravillosa. Non te acordas lo que viña ao barco, compralo o birbiricho, a area blanca? Viña ao barco e carjada, señor, o queixón, que era, levabas na cabeza un cestón carjada a plan para que enchera o queixón botaba por fora, señor, cóllame a min, por 3 euros, por 3 euros. Pesetas. Bueno, xa me entende. Estou a falar, mira, pois a todo isto eu que diría, a ver, teño 78, xa vou a facer, xa os dixo que os teño, non fago máis. É igual. Empecín a ir á seca tamén aos 9 anos, da que deixín eso, non? Pero fun á fábrica, non había fábrica, había ir á seca. Cando viñas ibas a traballar á fábrica. Como non facedes preguntas, falamos non. Eu tiña unha cousa, perdonadme, tiña unha cousa moi importante que había de dicila e agora a falar así venme á mente. Sandra, tenme que perdonar, isto vou a contar. Cando eu casime, ou casámonos no 71, como hai aquí unha señora que é da Xunta, non? De la asociación. Bueno, estamos todos así aquí, bueno. Non sei se vos acordaredes, Lola penso que sí, que había o PPO. Sí, vos acordades? E o meu home andaba nun barco que tiña o pai e iba a jarrar a playa. E onde traballaba, ou onde estaba co barco? No lombo do hotel. O que é do Frave sabe onde é o lombo do hotel. Agora non hai. Pues hai, pero sí que o hai. Está ali, pero é así. E fixos un pouco, pero hai, non? Antes era máis... Eso mesmo. Hai que tiralo cando vai a secar frantes. E cando viña para a casa, porque ele iba a jardar. O PPO era para jardar a playa. Estou falando do 71, hai que iban a jardar. E perdonademe se hai alguna de campados. Porque de campados iban cos cans. Claro, iban cos cans a todo. Era libre, pero claro, ali era maravilloso. Ainda contamos as nosas anécdotas como calquera de vos, contar de las vosas. Pero dicíame sempre o meu home cando chegaba cá, eu non sei, ali non hai area. Como non hai area? Ti coñes un caldeiro de agua e tiraba na playa e nomás que había marisco. Viras, outra vía, como cando foi, mellor, vos de acordar, cando foi da xente da vía.
Pois ali, Albañiles, hubo moitos anos, moitos que o meu home ainda botou uns anos no PPO, que estaba el, amas estaban, e nós. había os das viudantías, Contramestres. contramestres, e todo eso. Eso así, andaban. Pero eu queria me referir a eso. Como desapareceu, que eso nos preguntamos sempre as mariscadoras, como desapareceu aquela riqueza? O local. No, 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 que estás equivocada. O longueirón, mira. E iso non ten nada que ver. A contaminación, estamos falando ahora da contaminación. Pois iso foi o que lles fixo todo eso. Porque todo que botamos ao mar. Ahora ainda vai depurado. Pero, Lola, cando íbamos ao buraco, o que viña todo das cañerías, viñamos todo flotante. Era comida. Era comida, pois pasaros, todo. Pois eu pregúntome eso sempre. Aquela riqueza que tiñamos é que desapareceu. Porque ali naquele lombo era maravilloso ir ali e se che lastimaba o marisco nos pés, porque aí solamente se iba cando viñan as de Cambados, as de Castrelo, en barca, nas lanchas que tiñan elas, como fala esta señora, para remar, porque ardo jorobe, porque os botaban os mariñeiros, ou un taxiño de besa ou outra persona que tuvera. Xeme de besa ou da vía, Xa sei. o pai de caridad, o pai da mascada. E máis compraban o marisco nos barcos, o pilis. Compraban un chilito, Claro, o pero queixón, eu refiero a eso, que estamos a falar agora da contaminación por sí. E témonos que conscienciar que é así. Que contaminamos, eu xa vou dicir, un 1000%, coa miña forma de ver. Porque esa riqueza que había nas playas, hoxe as playas dan, por que? Porque se siembra. Trabállase moito máis. Porque antes que iba á playa? Claro, iba eu, iba a miña nai, cando que a playa antes. iba moita xente, pero que iba? Además iba a fábrica. Pero cando